Hola. Pois mira, outro día empezamos con como se facía para fresar. Pois hoxe vou facer a mesma operación, pero coa desbrozadora. Dalle! Miramos ao trator é o mismo, o grupo hidráulico é o mismo, e agora vamos a mirar como traballa a desbrozadora de cadenas. Decir que é o mesmo sistema que a fresa, solo que en vez de levar dentro unhas palas para escavar na terra e darlle volta, directamente leva un eje con unha cadena a cada lado, co que fai é girar como unha desbrozadora de man, pero en grandes dimensións. E agora miramos como queda unha vez que a herba entra dentro da desbrozadora. As cadenas van de costado a costado. Esa, miras, te fai todo, te queda todo liso, vamos, mellor imposible. Miras, aí miramos como entra en directo. Dalle avante, jefe. Miras, miramos como a desbrozadora como tritura, aparte de cortar, tritura, miras. Este é impecable. E non ten moito máis secreto, solamente ter que aprender a subir e baixar a desbrozadora. Dependendo se o terreno é llano, pois leva os retos. Se o terreno ten baixón, pois tens que subir pa hidráulica, tens que xogar a subir e baixala, sabes, para que quede ben. Pouco máis secretos ten. Mantenimento nada, engrasar os ejes, aquí, onde está o plato, aquí o sello, que é onde vai metida a valvulina, que se enche por aquí, e pouco máis. E aquí, pois tamén, ten aquí un puntillo hidráulico para rellenar, e pouco secreto máis ten. Este é o tensor, o punto hidráulico, para subir e baixalo a altura que te queiras, e pouco máis. Bueno, pois irei subindo vídeo con outras cousas, cando poña o arado, cando levo o remolque, ou cando vaya coa desbrozadora de man, que por certo teño unha Stihl, unha 590C, e máis despois tamén teño unha Husqvarna, que esta é moi pequena, pero bueno, po que chega. E nada, chicos, xa mandarei outro vídeo. Veña.